vida do povo, señor director xeral de Inclusión, señora subdirectora xeral do Fondo Europeo, señora presidenta de ONU, por suposto, moitas grazas por compartir con nós esta xornada internacional contra o discurso do odio, que nos enche de satisfacción poder contribuir, acollendo-nos nesta local. O Museo participa plenamente deste sentimento, deste discurso contra a homofobia, a exclusión, e tamén cada día por dar acollida a todas as persoas sin distinción de procedencia, de condición social, de diversidade de todo tipo. De modo que para nós é unha satisfacción contribuir nesta xornada a que esta loita contra o discurso do odio teña visibilidade. Moitas gracias. Bo día a todas e todos. Grazas en primeiro lugar ao Museo do Pobo Galego por acoller este acto e facilitarnos este espacio. Grazas, Valedora do Pobo, por estar un día máis connosco, e representantes dos grupos parlamentarios do Partido Popular, do Renacionalista Galego e PSDG-PSOE, Universidade de Santiago, Plataforma de Infancia de Galicia, Foro de Economía Social, Unión de Cooperativas Espazo COP, Colexio de Educación Social ou UGT Galicia. Tamén agradecer a presenza hoxe aquí do equipo REDO, da Garda Civil da Coruña e do Servicio para Asistencia e Orientación de Víctimas de Discriminación Racial ou Étnica do CEDRE. Tamén o Director Xeral de Inclusión Social e a Subdirectora Xeral de Fondo Social Europeo da Xunta de Galicia por acompañarnos. Por suposto, tamén agradecer a presenza dos medios de comunicación e, por suposto, a todas e todos vos. Realmente a intención de que este acto é que sexa breve. Por que breve? Porque realmente non fai falta apenas tempo para que todas e todos os que estamos hoxe aquí, a nivel individual e como organizacións, manifestemos de xeito claro e contundente que somos máis. Somos parte da inmensa maioría da ciudadanía galega que defende e tenta todos os días practicar o respeto e a tolerancia fronte a interesados e rendibles discursos que fomentan o odio e a aporofobia. Mañá, día 18 de xuño, conmemórase o Día Internacional para contrarrestar o discurso de odio. Hai un ano, as entidades membros da EAP de Galicia aprobamos por unanimidade a declaración Tolerancia e Respecto fronte ao discurso do odio e a aporofobia. Durante todo este ano, tentamos conseguir a adhesión a dita declaración coa intención de que todo tipo de organizacións e entidades reiteraran e asumiran o compromiso aprobado por unanimidade na Declaración Institucional do Parlamento de Galicia con motivo do Día Internacional para a Erradicación da Pobreza 2020, en a que os grupos parlamentarios mostraron un compromiso rotundo polo respeto e a tolerancia. Unha declaración que foi pioneira en todo o Estado e que nos permitiu e nos permite as entidades sociais galegas seguir reforzando as nosas mensaxes contra calquera discurso de discriminación ou de odio. A resposta sorprendeu-nos moito e para ben. Ata agora xa son 161 as organizacións que asinaron esta declaración e que en breve imos a ler. Non son entidades do terceiro sector ou as súas federacións e redes cos que xa contábamos, senón todo tipo de entidades da sociedade civil e de economía social. Colexios profesionais, sindicatos, confederación de empresarios, banca ética, cooperativas, empresas de inserción ou mesmo a Universidade de Santiago de Compostela. De seguido, e tras a intervención da Valedora do Pobo, procederemos á lectura da declaración que comezaremos a difundir tamén dende hoxe en todo o resto do Estado, para que poida ser asumida por as organizacións e institucións de toda España. Despois, queremos facer, xunto coa vosa compaña e participación, un recoñecemento simbólico ás 118 víctimas dos delitos e incidentes de odio rexistrados en Galicia durante o ano 2025 polo Ministerio de Interior no seu informe sobre a evolución dos delitos e incidentes de odio. E, finalmente, faremos unha foto conxunta na entrada do museo baixo un lema que creo que dice todo: somos máis, somos a maioría que respeta. Queríamos utilizar, cando pensábamos en como organizar este acto, ter como símbolo, algo que representara tanto para este acto como un pouco a futuro o que simboliza e o que queremos trasladar. E decidimos utilizar unha imaxe de algo que tamén tedes cada unha de vos nas mans, moi sinxelo, unha margarida. Vou explicar, como dixe moi brevemente,
o motivo de decidir que fose unha margarida. As margaridas, pois, como todas e todos sabemos, son flores que medran en abundancia e que podemos atopalas facilmente na nosa vida cotiá. Están en todas partes. Ás veces pasan desapercibidas, pero é verdade que cando se xuntan, pois, digamos que pintan uns maravillosos lienzos no noso paisaxe. Representan a inmensa maioría da sociedade que convive, que respeta, que empatiza e que coida. As persoas que non aceptan que se culpabiliza ninguén pola súa pobreza, pola súa orixe, a súa identidade ou pola súa situación vital. As persoas que non miran cara a outro lado ante a intolerancia nin a vulneración de dereitos. Como as margaridas, somos moitas e moitos, de xeito tanto individual, pero tamén tecendo rede e en comunidade, ou traballando a través dos medios de comunicación. Temos a capacidade de acompañar, de protexer e de construir unha sociedade na que cada persoa, sen excepción, poida vivir con dignidade e con respeto. Na nosa convivencia diaria e nas nosas redes sociais, pero tamén cando exercemos o voto, evitando a presencia a nivel institucional de partidos que abogan por ese discurso de odio e de rexeitamento e de separación. Traballando para que a porofobia sexa xa considerada un agravante no Código Penal ou axudando, animando e protexendo as víctimas de delitos e incidentes de odio a denunciar os seus agresores. As margaridas lembran e lembranos que non estamos soas ni sós, que somos máis, moitas máis, as persoas que defendemos a empatía, o cuidado mutuo e os dereitos humanos. E que mesmo cando pasamos desapercibidas, seguimos medrando e facendo fronte ao odio. Moitas grazas de novo a todas e todos por estar hoxe aquí. Deixo a valedora do pobo e grazas por ser de novo unha aliada neste esforzo compartido. Hola, bo día a todas e a todos. Tamén moitas grazas por convidarme e por permitirme outra vez participar destas iniciativas sociais tan necesarias que tanto nos reforzan no día a día na loita contra a discriminación da pobreza, contra a porofobia. Mañá é o Día Internacional para contrastar os discursos de odio e por iso alzamos a voz contra o discurso e os delitos de odio e de maneira moi particular contra unha das súas manifestacións máis cruéis, silenciosas e cotiás, a porofobia, ese rexeitamento sistemático, ese medio irracional e esa aversión cara as persoas en situación de pobreza e exclusión social. Históricamente a porofobia manifestouse a través da mirada indiferente na rúa, que non lembra a Gaudí, foi atropelado e vestía como un pobre, foi atropelado e quedou tirado na rúa porque ninguén o quería levar ao hospital e cando finalmente e por obriga de un garda civil o trasladaron a un hospital de beneficencia onde morreu 3 días despois por a súa apariencia porque ninguén quería acercarse a unha persoa pobre, non? Decimos que se manifestaba ou se manifesta a través desa mirada indiferente na rúa a exclusión institucional ou a violencia verbal e física. Con todo, o odio adoita adoptar diversas formas e o delito sempre vai por diante da lei. E iso sempre foi así, e en pleno século XXI enfrontámonos a unha mutación tecnolóxica deste fenómeno. A inteligencia artificial, que lonxe de eliminar as discriminacións, pode amplificalas e perpetualas. O perigo da IA no ámbito da porofobia radica na súa aparente neutralidade. Tendemos a creer que os algoritmos son obxectivos, pero esquecemos que se alimentan de datos históricos. E a historia, desgraciadamente, está impregnada de desigualdade. Cando un sistema automatizado é adestrado con sesgos, con datos nesgados, con nesgos, non fai outra cosa que automatizar e perpetuar a discriminación a unha escala nunca antes vista. Hai varios exemplos. O caso do sistema automatizado Siri nos Países Baixos, un algoritmo deseñado para detectar fraudes nos subsidios sociais
canalizaba de forma desproporcionada os barrios de rendas máis baixas e con maior poboación inmigrante. O resultado foi unha criminalización sistemática da pobreza, onde miles de familias vulnerables víronse privadas de axudas vitais debido a unha sospeita automatizada que carecía de empatía e de contexto humano. Se atendemos a razas ou a etnias, o sistema tamén penaliza nos casos, por exemplo, de valoración de risco de predictibilidade delictuosa. Do mesmo xeito, en diversas administracións a nivel global, os sistemas algorítmicos utilizados para avaliar o risco crediticio ou a elixibilidade para vivendas sociais penalizan tamén de xeito automatizado a quen viviu en códigos postais históricamente deprimidos ou encadearon empregos precarios. A loita contra os delitos de odio, contra a porofobia, na era digital é un gran desafío moral da nosa sociedade. Daí a importancia de iniciativas e de actos como o levado a cabo por EAPN Galicia, declaración, tolerancia e respecto fronte ao discurso de odio e a porofobia. Manternos vixiantes, firmes e comprometidos con enfoque de dereitos humanos, tamén na IA, e co dereito a non discriminación, tamén a non discriminación algorítmica. Moitas grazas. Moitas grazas, valedora. Procedemos agora a ler a declaración de tolerancia e respeto fronte ao discurso do odio e da porofobia. Necesito que os meus compañeiros Marta Marino, Carla Rodríguez, Lucía Mendoza, Leticia Vila e Javier Hermida procedan a lectura da declaración. No Día Internacional para contrarrestar o discurso do odio, as entidades que asignamos esta declaración queremos reiterar o noso compromiso unánime coa necesidade de seguir avanzando na causa común de loita contra a pobreza e a exclusión social, situación na que no 2025 se atopaba o 22,1% da población galega, é dicir, case 600.000 galegas e galegos. Trátase dun contexto que se viu agravado nos últimos anos por mor de conflitos bélicos, o incremento do custe da vida e as dificultades de acceso a unha vivenda digna, accesible e axeitada, e o avance da crise climática. Todos estes factores supuxeron e están a supor un retroceso nos dereitos e liberdades da cidadanía, principalmente a que se atopa en maior situación de vulnerabilidade. A pobreza e a exclusión social sitúan as persoas que a padecen nun contexto de estigmatización promovido por parte dos sectores máis reaccionarios da sociedade. As propias persoas afectadas, as organizacións do terceiro sector que tratamos de defender os seus dereitos no día a día e Tecendo Rede, estamos a detectar unha normalización da porofobia e da expansión dos discursos de odio. Especialmente preocupante está a ser a consolidación destes discursos mediante a institucionalización dunha xenda do odio por parte de organismos europeos e algúns gobernos nacionais e autonómicos, coa implantación de políticas que poñen en perigo e vulneran, en moitos casos, a Declaración Universal dos Dereitos Humanos ou a Carta dos Dereitos Fundamentais da Unión Europea, e que poñen en risco os pilares sobre os que se sustenta o estado de benestar e o ascensor social. Os ataques ás persoas migrantes, ás mulleres, ao colectivo LGTBIQ+, e en xeral ás persoas en pobreza ou exclusión social están a pôr en risco o cumprimento efectivo dos dereitos humanos. A normalización desta corrente debilita a empatía dos cidadáns e cidadás e afecta, en consecuencia, a nosa democracia e ao noso sistema de dereitos. A proliferación interesada de bulos para xerar indignación e rendibilidade política e económica alimentan este panorama. O paulatino avance do discurso de odio non sería posible se as continuas campañas de desinformación e a difusión de noticias falsas que influen na opinión pública e constitúen un relato malintencionado contra as persoas en vulnerabilidade e mesmo contra as entidades sociais que no seu día a día tentamos traballar polos seus dereitos.
Desde unha comunidade autónoma cuxa cidadanía non deu cabida a formacións políticas que promovan os discursos de odio nin o seu Parlamento nin nos seus concellos, reiteramos o noso compromiso pola defensa dos valores de tolerancia, respecto mutuo, igualdade de dereitos e non discriminación que nos unen. Reiteramos tamén a nosa causa común, a loita contra a pobreza, a exclusión e a desigualdade social e de xénero, dende un enfoque de dereitos pola defensa dos intereses das persoas e da súa participación comunitaria plena. Todas e todos debemos poder vivir sen medo, sendo escoitadas e escoitados e tendo a posibilidade de participar activamente na sociedade. De xeito individual, pero tamén tecendo rede e comunidade, temos a capacidade de ser axentes de cambio para construir un futuro e un presente no que cada persoa, sen excepción, poida vivir con dignidade e respecto. Por iso é preciso establecer lazos de loita entre as administracións públicas e a sociedade civil organizada e comprometida para frear o incremento de desinformación xeradora en moitas ocasións dos discursos do odio. Con todo, o odio pode adoitar diversas formas e non sempre se manifesta a través de discursos agresivos e belicosos. Somos conscientes de que se mantén no tempo unha tendencia ao asistencialismo, que non só non iguala a toda a cidadanía, independentemente da súa situación, senón que é un xeito de perpetuar a condición das persoas en risco de pobreza e exclusión social. Como entidades socias, colexios profesionais, universidades, sindicatos, confederación de empresarios, organizacións culturais e outro tipo de organismos, este panorama interpélanos e obriganos a seguir avanzando nun modelo social no que non se permita deixar a ninguén a marxe e no que dende os poderes públicos se garanta a loita contra a desigualdade, os dereitos constitucionais e a inclusión social. Manifestamos novamente o noso compromiso cos Obxectivos de Desenvolvemento Sostible de Nacións Unidas asumidas polo Estado español e as comunidades autónomas como a galega, en especial o primeiro no que se establece para 2030 o reducir polo menos a metade a proporción de homes, mulleres e nenos de todas as idades que viven a pobreza. Queremos ter presente as demandas das propias persoas en situación de pobreza, reivindicadas baixo lemas como as persoas primeiro, somos persoas non expedientes, uns servicios sociais centrados nas persoas que salientan a necesidade dunha maior empatía nos nosos servicios públicos e nas nosas entidades. A violencia administrativa, termo acuñado polas propias persoas afectadas, é un feito que ten que desaparecer. A excesiva burocracia, a agenda digital ou a falta de equidade no acceso á información son factores que contribúen a aumentar a desigualdade social. É preciso contar coa experiencia das persoas que viviron ou viven na pobreza, fuxindo dos presuizos e involucrándoas nos procesos de deseño das políticas sociais como axentes activos. Todas e todos somos cidadáns de pleno dereito e, por tanto, responsables da construción dunha sociedade equitativa e igualitaria. A orixe destas demandas van da man na loita contra a pobreza e a desigualdade desde unha óptica afastada do asistencialismo, reclamando medidas que aseguren a inclusión social como compromiso en orzamentos, planificación a medio e longo prazo e coordinación política e técnica entre as administracións e coas organizacións sociais especializadas. Todas estas accións poderían contribuir a evitar a transmisión interxeracional da pobreza. Creemos tamén vital para o futuro do noso sistema democrático que este discurso de odio que non chegou ás institucións galegas nin ás forzas políticas do noso Parlamento, pero que é latente en redes sociais, sistemas de mensaxería instantánea, conversas privadas e incluso en actos de violencia verbal e física, que sexa perseguida e condenada. As entidades que integramos EAPN Galicia reiteramos o establecido na Declaración Institucional do Parlamento de Galicia con motivo do Día Internacional para a Erradicación da Pobreza, aprobada por unanimidade nesa Cámara o 20 de outubro de 2020. As persoas non son culpables da súa pobreza, non o son as nenas e nenos nin as súas nais e pais. Tampouco o son da súa exclusión as persoas con discapacidade, migrantes, refuxiadas ou da comunidade xitana, as mozas e mozos tutelados ou as persoas privadas de liberdade. Ninguén é culpable do seu sufrimento. Non son as mulleres vítimas de violencia machista, nin pola súa orientación sexual ou identidade sexual. Ninguna persoa é inútil, sexa moza, desempregada, xubilada ou sen fogar. As persoas que sufren e denuncian estas e outras moitas mentiras ou as que afirman que o máis perigoso dos presuizos é cando te mismo o crees,
non están soas. Os poderes públicos teñen a responsabilidade de garantir as medidas necesarias para reducir as desigualdades sociais, combater a discriminación e favorecer o respecto, a tolerancia e a participación activa de todas as persoas. As organizacións do terceiro sector social compartimos este deber, a vez que reclamamos que asuman as forzas políticas e as institucións públicas. Comprometémonos a difundir e poñer o foco nas experiencias positivas e nos exemplos maioritarios de convivencia normalizada, loitando contra a desinformación e evitando a instrumentalización ou as visións terxiversadas das persoas que viven en situación de exclusión social, tal e como se establece no Código de Conducta na Comunicación de Pobreza e Exclusión Social que no 2015 aprobamos por unanimidade. Animamos a todas as organizacións do terceiro sector e do resto da familia da economía social e solidaria galega a asumir esta declaración. Fronte ao avance do discurso do odio e a aporofobia, neste día facemos un chamamento para non caer nos presuizos, para seguir avanzando na inclusión urxente das persoas que non se atopan en igualdade e de condicións para a consecución dunha vida digna. Moitas grazas, compañeros. Como vos decía ao comenzo de todo, convido-vos agora a que todas e todos podamos vir e deixar unhas margaridas en lembranza de todas as víctimas e facer unha foto conxunta na entrada do museo baixo o lema "Somos máis, somos a maioría que respecta". En lembranza das 118 víctimas de delitos e incidentes de odio registradas en Galicia durante o ano 2025, de todas os milleiros e milleiras de mulleres, homes, nenas, nenos e adolescentes que sufrides insultos e desprezos polo seu xénero, orientación sexual, origen xeográfico, etnia, religión, discapacidade, adiccións, idade, enfermidade ou pobreza. Como se di na declaración e como se estableceu no Parlamento de Galicia, as persoas que sofren e denuncian, que sufrides e denunciades todas esas mentiras e odio, ou hasta afirmades que o máis perigoso dos prexuizos é cando ti mesma os crees. Non estades soas. Moitas grazas. Grazas, por favor, ahora si podedes ir por orden enseñando unha flor e tal ponente e saldríamos polo corredor da dereita para facer a foto e logo temos un café todos se queredes tamén para festexar tamén.